Mopa, mopa. Ay, corre. Eso sí me huele. Pero que el único que está aquí está aquí. O sea que frenamos fuerte.
¡2 minutos!
Porque es una parte roja y aún encima está saliendo. Roja, claro. Muy bien, chaval. Muy bien.
Non a violencia física nin psicolóxica, non a violencia económica nin a sexual, non os abusos sexuais, non o acoso sexual, non a trata de mulleres e nenas explotadas sexualmente, non o maltrato, non o maltratador, non o machismo, porque fronte á violencia de xénero só cabe unha resposta, sen ningún xénero de dúbida. Non. E ti, sabes que tesouro se agocha ao outro lado deste mar? Embarquemos, levemos áncoras, soltemos amarras, despreguemos velas, collamos o timón e atemos as redes. Queda unha longa singladura ata que podamos voltar a casa. Hai moito que fiar neste xigante azul camiño do horizonte. O obxectivo está ao final desta gran liña. Imos por el. Enchamos de convicción a nosa bandeira, porque somos ti, somos elas, somos vos, somos nós. Somos as atadeiras da Sangriña, somos a Guarda. E ti, sabes que tesouro se agocha ao outro lado deste mar? Ven descubrilo connosco. Todas xuntas, todas a bordo. As vosas gorzas son o noso lume. A mala sorte será a nosa fortuna. O noso inferno é o noso ceo. Non a violencia física nin psicolóxica, non a violencia económica nin a sexual, non os abusos sexuais, non o acoso sexual, non a trata de mulleres e nenas explotadas sexualmente, non o maltrato, non o maltratador, non o machismo, porque fronte á violencia de xénero só cabe unha resposta, sen ningún xénero de dúbida. Non.
Se ve que ya la cara ya no quiere quitar.
Thank you.